Boas, hoxe con este vídeo imos comezar un novo bloque dentro dos temas de literatura galega que entran na Sabao e que imos empezar a tratar os 4 temas de literatura galega que comprenden dende o 1936 ata o 1976. En este tema, concretamente hoxe, imos ver a poesía dende 1936 ata 1976. Como xa fixamos co bloque de 4 temas anteriores, no primeiro dos vídeos vou explicar un contexto que vai servir para todos. E este tampouco é moi extenso, con dar uns cantos datos xa teríamos bastante contextualizado o tema. Debemos comezar falando de que os avances que se produciran tanto na literatura como na lingua galegas foron freados pola sublevación militar e que, debido a esta, desapareceron as actividades culturais en galego e os seus protagonistas foron ou asasinados ou tiveron que exiliarse ou quedaron en Galiza, pero silenciados. Ademais, a literatura galega quedou aillada das tendencias europeas debido fundamentalmente á censura do réxime franquista que se instaurou e ao illamento do Estado español con respecto de todo o resto do mundo. Porén, a final dos anos 40, asistimos a unha tímida recuperación da nosa literatura con liñas pouco comprometidas pola situación política na que estábamos e en 1950 fúndase a Editorial Galaxia, é unha data clave que tamén teremos que recordar para os temas de sociolingüística. A Editorial Galaxia fúndase e crea a revista Grial, que será moi importante no desenvolvemento da nosa literatura. Ben, pois con este pequeno contexto xa podemos pasar a falar das xeracións dentro da poesía de 1936 a 1976. Estas son 3, e temos que ter ben claro as diferenzas entre elas e non confundir os autores que en cada unha se inscriben. As xeracións son xeración do 36, Promoción de Enlace e Xeración das Festas Minervais. A xeración do 36 está formada por aqueles autores que escribiron en galego e que naceron entre o 1910 e o 1920. Estes viviron a guerra nas súas propias peles, pero foron educados nun ambiente nacionalista e galeguista. As tendencias foron principalmente paisaxistas, costumistas, pero tamén incorporaban as tendencias de vangarda, aínda que, claro, neles non tiñan ese carácter rompedor ou innovador. Ademais, grazas a eles tamén aparece a poesía existencialista cun forte pesimismo. Dentro de todas as xeracións que imos estudar, encadranse bastantes autores. Eu vou citar algúns dos máis importantes e centrarme nos que creo que son fundamentais. Aquí nesta xeración compre polo menos citar a Aquilino Iglesia Alvariño, que foi o escritor de Cómaros Verdes, obra considerada o inicio da poesía galega de posguerra, que se estrutura mediante o verso libre e proporciona unha visión humanizada da natureza, xa que Aquilino Iglesia Alvariño proviña do ilozoísmo. Ademais, na súa obra podemos distinguir un montón de referencias culturais que evidencian que este autor estudara no seminario. Tamén podemos citar dentro desta xeración, e é bastante importante, Luis Pimentel, que dentro desta xeración escribiu a chamada Sombra do Aire na Herba, que constitúe unha simbiose do autor coa cidade de Lugo. Dentro dos autores bastante relevantes, pero nos que non temos por que centrar o tema, está Álvaro Cunqueiro, que xa miramos en temas anteriores. Álvaro Cunqueiro escribiu aquí Dona do Corpo Delgado e Herba aquí ou acolá. Tamén podemos citar, como este ano se dedica ás letras galegas, o autor Carballo Calero, que escribiu obras como Pretérito Imperfecto ou Futuro Condicional. Pero o máis importante, sen dúbida, dentro da xeración do 36, en o que temos que centrar o tema, o que temos que desenvolver máis fondamente, é Celso Emilio Ferreiro. Celso Emilio Ferreiro é considerado moitas veces o máximo representante da poesía social na nosa lingua. E dende moi novo estivo en contacto co galeguismo e coa nosa literatura. Foi obrigado a combater no bando franquista e rematou na cadea polas súas ideas, onde escribiu algún dos seus poemas. Tras a Guerra Civil, desenvolveu unha importante labor cultural coa creación de proxectos editoriais, revistas, coa participación en prensa, na fundación da Unión do Pobo Galego e acabou emigrando a Venezuela. Na súa obra debemos distinguir 3 liñas, unha principalmente cívica, outra intimista e outra satírica. Dentro da liña cívica conecta principalmente coa tradición de Curros Enríquez e tamén con Cabanillas, autor que xa estudamos, e desenvolve un compromiso social co pobo a través do antibelicismo, de reivindicacións antifranquistas, aínda que
Moitas delas veñen bastante ocultas por símbolos, porque debemos ter en conta que naquela época a ditadura franquista aínda estaba en pé. Dentro desta liña imos resaltar a súa obra Longa noite de pedra, que escribiu mentre estaba na cadea. Dentro da súa liña como poeta intimista trata temas como a memoria da guerra, a nostalgia, o amor. Aquí destacan Onde o mundo se chama Celanova e O soño sulagado. Por último, dentro da poesía satírica, conecta coa tradición medieval facendo escarnios de tipos e de persoas e tamén facendo unha crítica da situación política daquel momento. E aquí podemos destacar a súa obra Viaxe ao país dos ananos, que é unha crítica a que las persoas que migran e acaban esquecendo o seu fogar. Ben, pois agora imos pasar a falar da segunda das xeracións que entran no tema, que é a promoción de enlace, constituída por autores nados entre 1920 e 1930. Estes non son un grupo homoxéneo ou coherente, xa que cada quen busca o seu propio estilo. Ademais, a súa formación deuse nos primeiros anos de posguerra, polo tanto non contan coa influencia da xeración Nós ou das vangardas. Debido á forte represión que sufriron, comezaron a escribir en castelán, pero máis tarde pasaron a facelo na nosa lingua. Principalmente desenvolven poemarios intimistas, moi pesimistas, pero sen rexeitar completamente o compromiso social, aínda que este se faga con certa angustia existencial. Aquí temos varios autores. Eu vou citar tres, pero se vos queredes podedes investigar e citar outros ou outras obras que vos interesen máis. O primeiro deles é Antón Tovar, que coa súa obra Arredores, ou coa súa outra obra Non, fala da conciencia do eu, da soidade. Tamén cabe citar a Luz Pozo Garza, que coa súa obra O paxaro na boca realiza unha visión sensual, doce, delicada, do amor e moi intimista. E tamén vou destacar a Manuel Cuña Novás, que foi un pontevedrés que, debido ao seu poemario Frauta na noite, considerase un dos precursores da Escola da Tebra, que imos comentar agora mesmo na seguinte xeración. Esta xeración é a xeración das festas minervais, que comprende os autores nados entre 1930 e 1940. Estes non viviron directamente a Guerra Civil, e o seu nome xeracional, as festas minervais, débese a que todos eles deronse a coñecer mediante uns certames realizados en Santiago que se chamaban así as festas minervais. As súas influencias principalmente veñen polos mestres da xeración do 36 e polos clásicos que se publicaban en Galaxia, editorial que xa citamos no contexto. Ademais, tamén se viron influídos polo existencialismo europeo, pero xunto con el incluían tamén unha versión crítica, reivindicativa. Case todos os autores desenvolveron dúas liñas, aínda que o paso dunha a outra non está moi claro, porque moitas veces hai poemas que podemos encadrar nas dúas. Estas son A Escola da Tebra e A Poesía Social Realista. A Escola da Tebra pertencen a aqueles poemas e poemarios que desenvolven unha poesía intimista, en conflicto co mundo, chea de soidade, angustia, desesperación. E por outra banda, o social realismo trata máis a denuncia social, a opresión, o posicionamento co pobo galego, a guerra. Moitos dos autores que nesta xeración se encadran formaron parte do grupo Brais Pintos, un grupo que defendía o galeguismo cun posicionamento político marxista. E outros moitos tamén formaron parte do grupo Compostelán, que defendía un galeguismo máis culturalista. Aquí volvemos a ter bastantes autores. Vou comezar explicando tres que considero fundamentais e despois citando outros dous que tamén son bastante relevantes, pero que se nos esquecemos deles tampouco pasaría tantísimo. O primeiro dos esenciais é Manuel María. Manuel María foi un poeta fondamente comprometido co nacionalismo e participou na Unión do Pobo Galego. El conta coas dúas liñas da Escola da Tebra e a poesía social realista, e tamén inclúe unha terceira liña, que é a liña paisaxística. Dentro da poesía da Escola da Tebra, ten obras como Muñeiro de Bretemas ou Morrendo a cada intre. Dentro da poesía social podemos destacar Documentos persoais, que establecen unha denuncia da situación da súa época mediante o humor e a retranca. E dentro da poesía paisaxística destaca a súa obra Terrachá, que está bastante influenciada por Uxío Novoneira, que é o próximo poeta do que imos falar dentro desta xeración. Uxío Novoneira foi un poeta que na súa obra tratou principalmente a paisaxe do Courel, e que el seguía a liña paisaxística principalmente de Antonio Noriega Varela e de Aquilino Iglesias Alvariño.
As súas obras están cargadas de exclamacións e aliteracións e podemos destacar Os eidos ou Elexías do Courel. O último dos autores que considero fundamentais é Xosé Luís Méndez Ferrín, que a partir de aquí imos estar estudando en varios momentos históricos, xéneros, xeracións. Xosé Luís Méndez Ferrín tamén conta cunha liña dentro da Escola da Tebra, outra liña social realista, e por último, el inclúe unha liña innovadora, que é unha liña da definitiva renovación na poesía galega. Dentro da liña da Escola da Tebra destaca Voz en a Néboa. Dentro da liña social realista, máis reivindicativa e concienciadora, podemos encadrar a poesía enteira de Heriberto Benz. Nesta obra, mediante a creación dun personaxe, Heriberto Benz, que constitúe o seu alter ego, un trasunto do propio autor, realiza todas estas críticas, estas denuncias sociais. E por último, na liña da definitiva renovación da poesía galega, temos Con pólvora e magnolias, que establece novos temas, novas posibilidades estilísticas, novas formas. Por último, e para finalizarmos con este tema, imos tratar dous autores máis dentro desta xeración, que son Bernardino Graña e Xoana Torres. Bernardino Graña conta outra vez coa liña da Escola da Tebra e a liña social realista. Dentro da liña da Escola da Tebra podemos citar Poema do home que quixo vivir. E dentro da liña social realista, de denuncia, cabe falar da Profecía do mar, que mediante unha grande forza expresiva, unha grande tamén riqueza léxica, establece unha denuncia da situación da terra e do mar. Por último, Xoana Torres foi unha poeta principalmente intimista, pero que tamén tivo unha forte liña paisaxista, e que escribiu unha obra bastante importante que se chama Do Sulco. Ben, pois ata aquí chegaría o tema da poesía galega de 1936 a 1976. Como probablemente estaredes a observar, a partir de agora os temas cada vez van ir sendo máis obra-autor, obra-autor. Porén, nos debemos evitar que os nosos temas se convirtan nunha simple lista de autores e obras. Por iso vou realizar uns vídeos, en canto remate os resumos, como digo sempre, nos que me centrarei máis en obras concretas e poemas concretos, ou, noutros casos, relatos, fragmentos de narrativa ou de teatro. Como no vídeo do teatro dixestesme que vos resultara útil, vou facer un pequeno resumo ou aclaración de cada un dos grupos que acabamos de ver, para que quede todo máis claro. Neste tema temos tres xeracións. A xeración do 36 comprende os autores nados dende 1910 ata 1920. A promoción de enlace, os que naceron entre 1920 e 1930, e a xeración das festas minervais, os nados entre 1930 e 1940. Dentro da xeración do 36, temos que ter claro que teñen bastante influencia dos temas anteriores que acabamos de ver e que viviron nas súas carnes plenamente a Guerra Civil. Dentro da promoción de enlace debemos deixar moi claro nos nosos temas que non son un grupo moi coherente ou moi homoxéneo, pero que todos teñen bastante poesía intimista, sen rexeitar por isto o compromiso social. Por último, dentro da xeración das festas minervais, temos que destacar as liñas da Escola da Tebra e do social realismo, e explicar as diferenzas entre elas, e que ao fin e ao cabo estas non son dúas liñas moi separadas, porque hai poemas que se incluen nas dúas, como dixemos ao principio. Pois dito todo isto, moitas grazas, un saúdo, agardo axudarvos e que isto chegue a cantas máis estudantes de segundo de bacharelato mellor, e o dito, ata o próximo vídeo.